Folga en Gadis e froit da provincia da Coruña, onde traballadores e empresas seguen sen achegar posturas. Os empregados secundaron maioritariamente as 3 xornadas de paro convocadas polos sindicatos. Está indo a traballar a xente de contratos de verán, algún encargado e nada. Debe de haber ahora mismo nesta tienda dentro igual 12 persoas ou así. Pretenden con estas protestas facer escoitar a súa voz na negociación dun novo convenio que mellore as súas condicións laborais. Salario e tempo tamén, queremos ter algún sábado libre, queremos, dende logo, bueno, xa comentábamos outras veces, temos un salario prácticamente salario mínimo, vale? Estamos por debaixo das compañeiras que traballan, por exemplo, ao outro lado da ría, en Vilagarcía, en Cesures ou tal, e entón, home, nós queremos que lle hai que dar unha solución ao salario. E, bueno, logo temos algún outro tipo tamén de reclamacións importantes tamén, como antigüidade e os demais. Por o momento apenas se teñen producido avances na negociación, a pesar de que os sindicatos rebaixaron sustancialmente as súas peticións, polo que non dubidarán en seguir presionando a través de novos paros e medidas de protesta. Algún pequeno avance, pero totalmente insuficiente, logo das exitosas xornadas de folga que tivemos, que todas está tendo un seguimento moi maioritario, e os avances Gadis e Freud, neste caso, se pechan totalmente en banda. É algo que nos preocupa porque a xente está notando a falta de produtos nas tendas e demais, entón, bueno, queren bloquear o conflito, non queren resolver e nós evidentemente seguiremos reclamando os nosos dereitos, vamos. O único avance que houve foi o que nós fixemos, rebaixando as nosas pretensións para intentar resolver a situación e chegar a un acordo, pero nin así foi posible. Queren nos dar migallas, entón desde os sindicatos non queren e os traballadores tampouco. A espera de concretar as datas das novas xornadas de folga, os traballadores destacan tamén o apoio social con que contan as súas protestas e mesmo a solidariedade dos clientes que tamén se suman ao paro sen acudir a mercar.